Estamos diante do edificio número 6 da Costa de San Gregorio, en Puenteareas. Estas paredes acolleron o estudio de A Sala de Proyecciones Royalty, do pioneiro do cinema galego José Gil. Gil rodou numerosos filmes documentais sobre a vila do Tea e a súa bisbarra a principios do século XX. E foi tamén o primeiro cineasta en rodar un filme de ficción a Galicia. Agora, ides presenciar a recreación dunha escena deste primeiro filme de ficción galego, rodado en 1916 e titulado Miss Leia. Nel, contase nosa historia dunha fermosa e excéntrica señorita norteamericana chamada Miss Leia, que chega a Pontevedra acompañado do seu pai, un rico financeiro yanqui. Miss Leia aloxase no hotel da Illa da Toxa, onde están de incógnito os reis de Suabia, ameazados polos anarquistas. Acción! Entrade. Gracias.